Desesperado ante a falla de resultados por vía xudicial, José Luís Teira recorrerá a outras medidas de presión para recuperar o seu fillo. Este ribeirense iniciará unha folga de fame, así como unha campaña nas redes sociais para que a xustiza atenda as súas peticións en aras de recuperar o seu fillo que non ve dende hai 2 anos. Penso adoptar medidas, sei que me vai a ter repercusións contra a miña salud, porque vou facer unha folga de fame hasta onde aguante, e fixen un vídeo, un comentario no Facebook, a ver se ten bastante publicación. Desde a partir de hoxe, ou desde outubro, eu non penso pasar máis pensión ao meu fillo. Me dá igual as consecuencias que me traiga, falo claramente. Cando se cumpra a xustiza como se ten que cumplir, e a mí me pode disfrutar do meu menor, e de pagar, ou como se teño que criar branquias como un peixe. Me dá igual. Esta mañá tiña lugar unha nova vista para resolver a entrega do menor a que a súa exparella non se presentou. Considera unha tomadura de pelo transcorrido xa 8 meses dende que se ditara a sentenza e despois de 4 requirimentos emitidos polo xulgado de Ribeira que foron ignorados pola nai do seu fillo. Aquí no juzgado non se presentou. É a cuarta vez que temos unha demanda contra ela pola entrega do menor. No cal a mí se me exigen seguido cousas, sempre o mismo, a abogada era sempre reintegrada no mismo, de conforme a xueza xa lle dixo que eso non ten vericidade ninguna, porque estáse reiterando sempre no pasado, no cal se teñe unha orden de entrega, pero é igual que a jueza lle diga eso. O que ten que dicir a jueza é entregado o menor dunha vez, porque isto non ten nin pés nin cabeza. Exixe unha maior contundencia por parte da xustiza para resolver o seu caso, posto que asegura sentirse discriminado por cuestión de xénero. Automáticamente o home está discriminado, en esta situación está discriminado. Non temos nada que facer. Se isto fora o caso contrario, se eu desestimara a orden de entrega dun menor dun juez estuvera no país que estuvera, me caían, pero bueno, por todos lados, de conforme xa me tiraban a porta da casa abaixo e acabaría na cárcel. E eu vexo que ela ten 4 órdenes de entrega estipuladas por un juez, é caso omiso.